Ben, pois, despois da intervención de Anxo Lorenzo, abrimos unha quenda de intervencións. Hola, Anxo, que tal? Vostede non me pode vender a min a moto da dinamización e a promoción do galego cando a Xunta manda sinais de exterminio da lingua o galego nas oposicións, que está liquidado absolutamente, e todo o que queda por vir. Vostede non me pode vender palla a min. E outra cousa, que vai pasar cos profesores de matemáticas que se neguen a cambiar de lingua? Que vai pasar? Esa é outra pregunta que teño. Vostede me deu clase a min e aos meus compañeiros, e a opinión unánime, non só de nós, senón dos profesores, é que non nos recoñecemos a vostede. Non nos recoñecemos. Non o digo, digo os seus artigos que podemos ver na rede. E as receitas que vostede me deu na clase para o galego non son as que vostede está a plantexarnos hoxe aquí. Por lo tanto, quero que me diga se todo o que nos contaba na clase era mentira, era unha broma, ou a que se debe esta viraxe que deu vostede. O que me fai pensar, e xa termino, que vostede non só traizoou a lingua aos galegos, senón o que é máis grave, traizouse a si mesmo. Gracias. Está ben para empezar, que decir que está ben. Caramba, bueno, supoño que despois o listón irá baixando un pouco, non? A ver, para empezar, e por certo saúdo aí alumnos, exalumnos, incluso algún amigo e amiga. A ver, en primeiro lugar, respecto ao exterminio do galego, este goberno non extermina o galego. Digo, por se acaso, este goberno nin extermina, nin ten como objetivo exterminar a lingua galega. Ese discurso ou ese marco de referencia, eu desde logo non acepto e as probas están aí. As probas están aí. Como dicía antes, desde a Secretaría estamos traballando en máis de 100 medidas que teñen que ver co Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Por lo tanto, iso significa que este goberno está implicado na promoción e dinamización da lingua galega. Outra cousa é que, evidentemente, este goberno seguramente non está implicado cos mesmos vimbios e cos mesmos elementos que pode estar outro goberno de signo político diferente. Pero, en todo caso, o Plan Xeral está aí, seguimos aplicando e traballando en nesas máis de 100 medidas que teñen que ver co plan. Por lo tanto, vostede, ti e calquera dos que estades aquí podedes discrepar no ritmo, nalgúna das medidas ou na orientación que teñen algún dos procesos que se están levando a cabo, pero, desde logo, o que non acepto, e creo que por unha lógica de análise e de valoración, non podemos establecer ese marco de que este goberno extermina o galego. En absoluto, en absoluto. Eu non vendo nada, quer dicir que eu estou aquí transmitindo un conxunto de reflexións, eu non veño aquí a vender nada, veño a transmitirvos un punto de vista, non? Punto de vista para que despois cada quen faga as súas valoracións, a valoración túa, evidentemente, unha valoración tan interesante como calquera outra, non? E, nese sentido, as valoracións están ben que xaxa. Eu transmitovos un punto de vista, unha valoración, para que despois cada un de vos, coa información que tedes, quitedes as vosas conclusións, non? Que non me recoñecedes. Home, eu son o mesmo, Eu son o mesmo que era antes, que son agora. Agora ben, unha cousa, e eu supoño que entendemos todos perfectamente, é establecer pautas para o traballo da política lingüística, para o traballo en planificación lingüística, examinar modelos de política e de planificación lingüística que se fixeron no resto do mundo, pensar en como eses modelos se poden trasplantar á situación de Galicia, discutir sobre iso, e poder entrar nunha valoración que é, en definitiva, o que moitas veces se fai nunha clase, non? É dicir, coller e dicir, ben, aquí hai unha serie de experiencias, hai unha serie de modelos, analizamos a situación de Galicia e vemos como se pode difundir e trasplantar eses modelos á situación lingüística e á situación sociolingüística de Galicia, non? Iso é unha cousa. Outra cousa é poñerse na realidade de facer unha política lingüística dirixida a toda a sociedade galega. Unha política lingüística nun determinado marco político, sociolingüístico, social, partidario e vital, se me permitides a
expresión, non? É dicir que cando se abandona a teoría e a práctica da docencia e se entra na realidade das institucións, da política real desde as institucións, tendo en conta ese contexto en que vivimos, tendo en conta esa realidade que atopamos no día a día, evidentemente hai que ser realistas, hai que ser pragmáticos e hai que ter unha visión non teórico-práctica a través desa revisión dos modelos das cousas que se fan fora, senón que hai que ter moi en conta a realidade que pisamos, o chano que pisamos todos os días. Eu, desde logo, non teño idea, creo, igual me equivoco dentro duns anos, pero eu, desde logo, non teño idea de que estea nin traizoándome, nin que estea traizoando absolutamente a ninguén. Agora, evidentemente, eu respeto a opinión de todo o mundo e as valoracións que cada quen queira facer sobre esta cuestión. Pero, en todo caso, eu creo que é o menos importante. É dicir, que estea eu aquí ou estea outra persoa, eu creo francamente, o de menos. Máis cuestións? Que vai pasar cos profesores de matemáticas? Que se neguen a falar, a cambiar de lingua, porque son un dos produtos estrella, non, don? O decreto, vaya, é dicir, o marco normativo é moito máis amplo, moito máis xenérico e hai moitos aspectos importantes. Pero que vai se expedientar ou van... O resto é un tema que xa se verá, xa o verá a Inspección Educativa, xa o verá a Consellería de Educación cando chegue o momento. Pero, a ver, o marco do decreto é moi amplo, hai moitos aspectos implicados, e se é un aspecto, pois, eu non vou dicir que secundario, pero, bueno, un aspecto moi concreto, non? Que xa se verá, evidentemente. Máis cuestións? Eu quería comentarlle un par de cousas sobre palabras textuais que acaba de dicir. A Xunta asume o papel de potenciar o galego en todos os ámbitos. Non sei como se potencia a traducción de libros cara ao galego quitándolle a subvención. E se é por austeridade, para outras causas non sobran cartos, como algunha por aí, que non é. E segundo, que a Xunta, a súa consellería, o seu, que ten que cumplir que todos nós teñamos a posibilidade de vivir en lingua galega, non? Porque é a lingua propia. Pero non sei como vou vivir en lingua galega, se vou a un hospital ou vou ao concello ou vou a calquera administración e a xente que está ali non tivo que facer exame de galego na oposición. Eso é todo. Sí, non sei, supoño que serás de traducción, digo, por la pregunta tan concreta do... A traducción non é o meu ámbito, eso está na Consellería de Cultura, pero que eu saiba, anunciouse inicialmente que no 2009 non podía haber esa convocatoria de axudas a traducción polo plan de austeridade, pero se as miñas noticias non son equivocadas ou non están equivocadas, en decembro convocouse a orde de subvencións para traducións e, ademais, cunha dotación dun 50% superior a que había no 2008. Xa digo, non é o meu departamento, pero eu entendo que iso, bueno, polo que sei, no mes de decembro, a convocatoria fíxose con 50% máis de cartos do que había no 2008. Pero, bueno, non sei, iso, en todo caso, é fácil de verificar, non, nas hemerotecas. Vivir en lingua galega, claro que sei, o obxectivo da actividade que facemos desde a Secretaría Xeral de Política Lingüística, poñer as ferramentas, poñer os medios para que haxa recursos, para que haxa materiais, para que haxa ferramentas que permitan vivir en lingua galega. Ti comentasme das oposicións en galego. Eu, respecto a isto, que cada quen faga, evidentemente, as valoracións que queira, non? O que se fixo no 2009 non foi eliminar a proba, non foi eliminar o coñecemento da lingua galega do acceso á función pública, nin sequera agora no caso da docencia, no caso das oposicións de ensino. O que se fixo foi volver o sistema que existía desde o ano 88, un sistema no cal todo o mundo ten que acreditar o coñecemento da lingua galega, e se non o acreditas, tens que facer un exame, unha proba obxectiva de coñecemento da lingua galega, e, polo tanto, todo o mundo que accede á función pública en Galicia, sexan docentes ou sexan non docentes, teñen que acreditar o coñecemento da lingua galega. Este foi o modelo que instaurou o